tres letras A, C, B. Sufrimos moito, non podemos volver a sufrir desta maneira. Temos que preparar un proxecto máis sólido, máis preparado para poder estar moitos anos na CD como xa habíamos estado anteriormente. Así que, as nosas felicitacións a todos vos xogadores, a todo o corpo técnico, ao vosso adestrador, ao vosso presidente e, sobre todo, como dicía aí tamén no balcón, a afección. Unha afección de Santiago de Compostela que sempre vos acompañou aquí na Caldera do Sar, un partido tras outro, máis tamén en desplazamentos que foron decisivos fora xustamente da Caldeira.